Estamos en Bergondo, terra de Solleiros, nunha espléndida tarde na que nos acompaña Nazaré, que é parlamentaria da Xunta de Galicia polo Partido Popular, e traémola hoxe aquí ao Colexio Cruz do Sar en Bergondo para que nos conte esa iniciativa da Xunta de Galicia contra precisamente o acoso escolar, que é algo que temos tan interiorizado con esta... Que nos podes contar? Pois mira, precisamente esa preocupación é a que levou a Xunta de Galicia en colaboración coa FEGAM para crear unha rede de concellos contra o acoso escolar. Na actualidade estáse traballando para que tanto a Fiscalía como os forzos e corpas de seguridade do Estado se incorporen. Vai ser unha rede que vai traballar principalmente en 4 eixos: a formación, a sensibilización, a prevención e a denuncia, para detectar e abordar os casos de acoso e ciberacoso nos menores. Vai ser unha rede, un espazo de colaboración no que compartir recursos, no que compartir boas prácticas e no que compartir tamén o apoio coordinado entre os centros, as familias e os alumnos para que a intervención sexa máis directa e efectiva. Parece, por tanto, unha boa proposta da Xunta de Galicia para polo menos ter unha conciliación e unha eficiencia con respecto a si, por Dios, non surjan ningún destos casos que tan preocupados ten os pais. Moitas gracias por traernos esta iniciativa. A vos. Gracias.